Bos días, señorías. O teito de gasto é un dos tantos dogmas neoliberais fracasados. Onte mesmo, Cristalina Georgieva, directora xerente do Fondo Monetario Internacional, abroncaba as recetas de austeridade de países como Alemanha, os que reclamaba máis investimento público en I+D ou en infraestructuras. A forma en que as diferentes versións do neoliberalismo encararon a crise determinaron crecementos económicos diversos. As políticas neo-keynesianas da administración Obama na década pasada impulsaron a economía norteamericana moito máis axilmente que unha Unión Europea, encallada nos dogmas máis amargos da austeridade dunha escola de Chicago que ni siquiera os americanos seguiron. E dentro dese dogma da austeridade, tamén en Europa, as economías que aplicaron con máis rigor foron os que máis recortes de dereitos e máis reducción de benestar ocasionaron a poboación, pero que ademais foron aqueles que na fase expansiva do ciclo medraron máis cativamente. A austeridade, en consecuencia, ocasionou máis sufrimento e menos crecemento económico. Produciu máis destrucción de emprego primeiro e logo menos creación de emprego despois e con máis precariedade. Señorías, hai marxe. Pódese ser económicamente liberal e non abrazar todos os dogmas do neoliberalismo. Galicia non ten por que adherirse ideolóxicamente a uns dogmas que perxudican a súa cidadanía, reducindo servizos aos seus maiores e estrangulando as esperanzas de futura xente moza. O Partido Popular podería ben acatar por imperativo legal a regulación do teito de gasto na planificación orzamentaria, pero non adherirse ideolóxicamente ás súas políticas, unhas políticas que nos condenan á implosión económica e demográfica. Lonxe disto, o Partido Popular, de forma acrítica, asume como un alumno aventaxado unhas políticas que nos situaron nunha situación de emerxencia. En efecto, entendemos desde En Marea que Galicia atópase nunha situación de emerxencia industrial ambiental, nunha emerxencia feminista e nunha emerxencia social. E a Xunta non só non fixo nada por atender estas emerxencias, sino que é culpable, a través dunha xestión económica delirante e autodestructiva, e non hai máis que ver o mapa da desindustrialización de Galicia neste propio pleno do Parlamento, e como afondaron estas emerxencias e como as afrontaron. E sí, a xestión económica é delirante, aniquiladora do territorio e ten como consecuencia final a implosión demográfica de Galicia. Falar e discutir, señorías, de teito de gasto 10 anos despois da crise, dun fracaso absoluto das políticas de recorte e cando a corrente internacional económica dentro do propio liberalismo declara xa expresamente o seu rexeitamento a unha política de recortes completamente ineficiente, resulta absurdo. Pero que ademais, vendo o percorrido dos últimos 4 anos, sen ir máis lonxe, esta medida non é solamente absurda polo feito de ser anacrónica, senón polo feito de que acaba sendo empregada de forma conveniente, ou, digámoslo claro, partidista. Cando convén, o teito de gasto reborda o incremento do PIB e cando non. No ano 2016, que era ano de eleccións, o teito de gasto subiu por riba do PIB previsto para ese ano. Nos seguintes anos, 17, 18 e 19, fixo por baixo. E este ano, que volve ser ano electoral, vose facer unha previsión por riba. Claro, que nos di isto, señor conselleiro? Dinos que no fondo o Partido Popular danos a razón, que, sí, só que a súa política en relación ao teito de gasto faise non en relación ao ciclo económico, sino en relación ao ciclo electoral. As contas deberían de facerse tendo en conta o medio plazo, o ciclo económico e non o ano natural, e tampouco o ciclo electoral. Pero obviamente, señorías, esta visión está correlacionada co modelo e o proxecto que ten o Partido Popular para Galicia. O Partido Popular ten un mantra económico que obedece fielmente, e este mantra, esta matraca, di en primeiro lugar que hai que reducir o peso do público e baixar impostos, o que implica necesariamente, e o levamos sufrido durante a última década, menos servizos públicos e máis privatizacións. Aí está alguna das últimas que estamos a vivir neste propio pleno tamén, Cabenta de Pois, etc. Ten o mantra da ineficiencia económica ou da eficiencia económica para eles, isto é, todo o gasto ten que ser eficiente, esquecendo que hai gasto público que non o é, pode non ser eficiente, pero que hai que facer para prestar servicios en zonas deprimidas económicamente ou incluso sociodemográficamente. Hai un mantra que é o da non intervención na economía nin no mercado, pero resulta evidente que se queremos empresas galegas importantes e un tecido productivo galego forte, é necesario intervir na economía, e así se fai no noso entorno. Vou poñer dous exemplos. En Euskadi activouse recentemente un fondo de 175 millóns de euros que ten por objetivo blindar determinadas empresas
estratégicas para o país, ou en Francia, onde este Estado invertiu 100 millóns de euros en BlaBlaCar, nada máis e nada menos, se nacionalizou un astaleiro co obxectivo de garantir o emprego e defender os intereses franceses. Desconocemos se para o señor conselleiro estas políticas de Macron son políticas comunistas ou se alonxan desa disciplina neoliberal que vostedes sostén. Hai un mantra do que ten que ser, despois non se preocupe, do que ten que ser o medio rural para o Partido Popular. O rural para a Xunta representa unha pedra no zapato que hai que sacar de diante, e o seu mantemento é caro e é difícil de manter e ademais xera ineficiencias. A estrategia pois é clara: baleiralo e cederlle ás grandes empresas de extracción de materias primas. Pois nós non estamos de acordo con isto. Claro, para todas estas ideas o Partido Popular ten unha política fiscal e de ingresos e gastos perfectamente definida que se plasma nunha política orzamentaria cuxo núcleo é o teito de gasto. Centrándonos en cifras, varias unhas que son evidencia do fracaso da doutrina do teito de gasto como adelgazador do público na economía e como síntoma de debilitamento do poder transformador das institucións, neste caso do Estado ou da comunidade autónoma, na economía. En primer lugar, con relación ao crecemento do Produto Interior Bruto. Sin pararnos en moitas cifras, o crecemento económico de Galicia durante estes anos foi realmente moi débil. Na fase expansiva do ciclo, a economía galega creceu menos que a media española. Como media, a economía española creceu un 1% anual, mentres que Galicia fixo un 0,9%. Por lo tanto, unhas recetas neoliberais aprobadas e sustentadas por este goberno nos últimos 10 anos que nos fixeron diverxer con relación á media estatal. En segundo lugar, o recorte do gasto público. O crecemento do Produto Interior Bruto foi menor que a media española, pero que ademais máis grave isto foi que o recorte do gasto público foi moito maior que a media española. Acabamos de coñecer recentemente un informe neste sentido, onde se evidencia como no ano 2009 o gasto en servizos públicos fundamentais, é dicir, sanidade, educación e servizos sociais, acadaba un total de 7.100 millóns de euros, mentres que no 18 o gasto nestas funcións estaba aínda un 3,75 por debaixo desta cantidade, con 266 millóns menos. Se se fai un análise, como se fai neste informe, en gasto por habitante, en Galicia pasamos de representar o 66,4% do total a simplemente un 63,2%. Recortes, claro, que evidencian despois unha situación social en Galicia con números que son dramáticos. Pero que ademais temos un diferencial, un saldo de etapa, nunha conclusión na que vimos como vai aumentando o Produto Interior Bruto e vai reducíndose o gasto público, é dicir, nunha proporción que resulta cada vez máis cativa. Hai, como consecuencia disto, máis riqueza e menos distribución pública, menos redistribución pública. Estes factores, ademais, influyen definitivamente tanto no emprego como na industria. Galicia é, e están os datos aí para velo, a comunidade autónoma con peor evolución do emprego. Hoxe hai 55.000 empregados menos que no 2009, mentre en España o número de ocupados aumentou en 650.000. Os datos do Consello Económico e Social, presentados o venres pasado, evidencian, sin dúbida, esta situación. Dicen, ese informe que nos remitiron esta semana, alarmante a reducción da tasa de actividade nos últimos 10 anos, producíndose un descenso de máis de 70.000 persoas no noso país. A precariedade laboral e o desemprego entre os máis xovens, 150.000 ocupados menos entre 19 e 34 anos dos que había antes da crise, ou persoas ocupadas a tempo parcial, onde en Galicia hai un índice de temporalidade 6 veces maior que en España, 6 veces. Por outra banda, o emprego industrial segue o seu declive. Somos de novo unha das comunidades autónomas que máis emprego na industria perdeu. Perdemos 5 veces máis emprego industrial que no conxunto de España e hoxe en día temos 21.600 traballadores menos que os que tiñamos no ano 2009. Algo que non preocupa en exceso a Xunta de Galicia, porque entre os anos 2011 e 2018 se deixou de gastar nos orzamentos xa planificados, nestes dos que debatiremos tamén nos próximos meses, case 1.000 millóns de euros nas funcións correspondentes ao emprego. Todo isto, mentres, como é coñecido, xa falamos abondo isto neste pleno do Parlamento, siga indo o índice de produción industrial. Todo isto, claro, evidencia unha circunstancia, e é que en ninguna maneira vamos a conseguir que o 20% do Produto Interior Bruto teña unha orixe industrial como recomenda a Unión Europea. Isto vai ser unha quimera, está estancado no 16% e a crise industrial actual vai nos levar nunha senda que nos vai facer empeorar. E o goberno de Feijóo
estar facendo algo, non está facendo nada, estes orzamentos non fan nada, vai ser un simple cómplice necesario por omisión sen exercer as súas competencias en materia industrial. Vimos aquí durante esta mesma mañá en Barreras, en Vulcano, en Ferroatlántica, en R, por suposto tamén en Alcoa e en Endesa, a hora de planificar unha transición industrial de Galicia na descarbonización e na robotización. Ben, pola contra nós, a nosa oposición política, temos outro proxecto para Galicia que resulta, en moitos ámbitos, desde logo aquí, antagónico ao do Partido Popular, e creemos que as emerxencias feminista, ecolóxica e social son as que deben de rexer os nosos orzamentos sin negar o equilibrio económico, o equilibrio orzamentario, pero, ollo, dentro do ciclo económico e non dentro de cada ano. Son os orzamentos públicos os que se teñen que amoldar as necesidades e emerxencias de Galicia mediante o principio de suficiencia financeira e non ao revés. Vou rematando, señor presidente. Mentres na Unión Europea a media do gasto en sanidade e educación se sitúa no 7% e no 4,5% respectivamente, o gasto galego nestas funcións é do 6% e do 3,6%. A proposta de En Marea ten como objetivo aproximarnos ao gasto medio que representan os países da Unión Europea. Como consecuencia, na vindeira legislatura, nos queremos asimilarnos àquilo que representa o mellor da Unión Europea, o que identifica a Europa como un territorio único a nivel mundial en parámetros de benestar, que é o que xera as maiores condicións de oportunidade para a felicidade das persoas. Esta reflexión, remato xa, lévanos a indicar que na vindeira legislatura o incremento do gasto público, tendo en conta a estimación de crecemento do PIB, debería cadar como media os 450 millóns de euros anuais para aproximarnos á media europea. Para finalizar a próxima legislatura, ter un gasto público incrementado en 1.700 millóns. En definitiva, señor conselleiro, pola emerxencia feminista, climática e social que está sufrindo Galicia e por supoñer unha ferramenta anacrónica, non apoiamos a súa proposta de título de gasto para o ano 2020. Moitas grazas. Gracias, señor Riveros. Grupo Parlamentario Bloque Nacionalista Galego.